O verán preséntase con incógnitas no sector da pesca en Rianxo. A campaña marisqueira depende do prezo das especies en lonxa, mentres que a sardiña aínda non aparece pola zona. O futuro máis próximo está un pouco gris na compraría de Rianxo. Hoxe os mariscadores volveron ao traballo logo do paro realizado a semana pasada polo baixo prezo da meixa do berberecho en lonxa. Agora dependen do valor que teñan as especies nas poxas, pero descartan alongar a campaña ata o verán. Se preferimos que se o precio é acorde, dar kilos a sacalo, quer decir porque non sabemos o día de mañán como vai ir o precio. Eh, non se, a día de hoxe o tope máximo de berbecho son os 15, estuvamos hasta 15 hasta ahora porque víamos un precio un pouco razonable o, o que está, como estaba indo. O eh, último día xa non, xa caeu de golpe a, casi a un euro por baixo, decidimos parar por ese motivo pero bueno, non se o de alargar a campaña pola alargar eh, no, non, non o vemos ben porque eh, pensamos que o marisco hai non que sacar cando vale. Nas últimas semanas, máis barcos comenzaron a capturar a Sardiña, agora coa vista posta en San Xoan. Sen embargo, a todo agora, a pesquera non é moi abundante. Pero bueno, hasta a Sardiña, a verdade, que hasta non están, collendo, non están pescando moito. Nela. É que é unha incógnita, dependendo dos mercados. Sabemos como está isto hoxendía en día e non sabemos como van a reaccionar os mercados, se van a pagala ou non van a pagala. Home, menos esperemos que sí, porque senón a nos faixe nos inviable do salir ao mar a pescar. Tal como están os prezos a día de hoxe do combustible, e se ainda por encima non nos pagan o peixe como, como é debido, faixe nos inviable. Dende que se iniciou a campaña marisqueira en Rianxo, comercializaronse na lonxa local 6,3 toneladas de berberecho a meixa por 119.800 euros.